Por segundo ano consecutivo, a Deputación convoca os premios pelas mellores iniciativas empresariais da Coruña, que pretenden ser un estímulo aos proxectos innovadores que desenvolven os máis de 100.000 emprendedores da provincia. Hoxe queremos recoñecer e dar os nosos parabéns non só aos merecidos gañadores dos premios, senón a todos os máis de 100.000 emprendedores, autónomos, empresarios e empresarias da provincia da Coruña que coa vosa dedicación e determinación contribuídes á xeración de emprego, de oportunidades e de crecemento. A Deputación convoca os premios PEL para que sirvan de altavoz, estímulo e aliciente para todas esas novas iniciativas que nacen. Os proxectos innovadores das nosas empresas que cada día continúan creando riqueza, contribuindo a fixar población rural, a aproveitar e manter os recursos naturais e, en definitiva, a construir un ecosistema productivo que nos permite situar a provincia á cabeza do desenvolvemento económico de Galicia. O premio á mellor iniciativa empresarial nova recaeu sobre Opseeker Tech, unha empresa radicada en Ames dedicada ao asesoramento financeiro. Nós creemos que o asesoramento financeiro, o coaching financiero que facemos nós, debería estar completamente separado da execución. É dicir, antiguamente, por exemplo, na medicina, os médicos tamén vendían as medicinas. Eso non fai agora. En cambio, no asesoramento financeiro fais. O mismo que te di, compra isto, véndecho. Entón, para nosotros eso non ten moito sentido. Nós queremos estar en ese front-end do banco para poder dicirlle ás persoas sen un conflicto de interés onde teñen que invertir e como teñen que invertir e por que teñen que invertir, pero non facelo nos mesmos. A mellor iniciativa empresarial consolidada foi para Porto Muíños, unha empresa familiar de Cerceda cunha longa traxectoria no eido da transformación e comercialización de algas. Un premio á traxectoria destes anos da empresa, non? É un recoñecemento á nosa iniciativa, ao noso soño de poñer as algas no plato de cada persona. É un orgullo ver que o soño de meus pais de moitos anos, aínda a día de hoxe, pois ten un recoñecemento. Nós vimos aquí un pouco como a cara nova que quere dar a empresa, non? Que non é un proxecto que xa este estancado, senón que agora chega o momento de as algas xa son coñecidas. Vamos a darlle ese tirón para diante. O que respecta ao galardón a mellor iniciativa empresarial socialmente responsable recaeu sobre Dina Hosting, empresa dedicada á xestión do aloxamento de dominios web con sede en Santiago. Reconocimiento de una empresa que lleva 17 años en el sector y sobre todo que se preocupa por temas que a veces nos parecen secundarios, que son como temas como la preocupación por el medio ambiente, la conciliación. Justo un día como hoy, que es el Día de la Conciliación, el tema de la promoción de la mujer y de la igualdad de oportunidades. Es lo que significa para nosotros, aparte de los 25.000 euros, pues sobre todo ese reconocimiento. A pesar da diversidade de campos nos que traballan, as tres premiadas contan cun nexo común que as define, a gran capacidade de innovación e a aposta pola calidade. Tanto Dina Hosting como Porto Muíños e Opseeker e moitas das empresas candidatas, a pesar de traballar en sectores moi distintos, compartís valores como o traballo en rede, unha aposta decidida pola calidade, o fomento de boas prácticas de xestión empresarial e de políticas de responsabilidade social corporativa ou vocación de expansión. Ademais, o xurado valorou especialmente a gran capacidade de innovación que amosaron as tres empresas gañadoras, un componente que levan inscrito no seu ADN e que lles permitiu destacar entre as súas competidoras. Cada un dos galardonados recibiu un premio en metálico de 25.000 euros, un diploma e un trofeo de Olería de Buño. Foron distinguidos entre as 78 candidaturas presentadas nesta segunda edición dos premios PEL que promove a Deputación da Coruña.